Hoxe nos deportes en Tele20 non falamos do clásico, falamos do Taboada, porque se algún equipo lle vai moi ben é os de Emilio, que levan nada máis e nada menos que 13 partidos consecutivos sen coñecer a derrota. A pasada xornada non o tiñan nada sinxelo, xa que visitaban o Outeiro de Rei, o segundo clasificado, con só 2 partidos perdidos. Pero os de Taboada saíron a por todas e no minuto 18 Marcos metía por a escuadra o único e definitivo gol, aínda que puderon ser máis. Foi un partido no que empezaron eles dominando un pouco debido ao seu xogo directo. Despois fomos quenes de empezar a impoñer o noso xogo e fomos capaces de marcar ese primeiro gol na primeira parte aí sobre o minuto 20, que nos deu tranquilidade para afrontar o resto do partido. A segunda parte, pois, quizás o resultado foi un pouco corto porque tivemos máis dominio e varias ocasións para ver rematar o partido e verlo cerrado un pouquiño antes do final. Pese a vitoria, Emilio cree que xogaron ante un gran rival que será un dos candidatos ao ascenso. Eu creo que eles siguen sendo candidatos ao ascenso porque son un equipo moi ben traballado, que igual non fai un fútbol quizás moi vistoso, pero saben moi ben a que xogan, con un fútbol máis directo quizás co noso, pero é un equipo que é moi difícil marcarlle goles e na súa casa pois, perde moi poucos puntos, de feito leva 3 derrotas no que vai de tempada. O partido saldouse cunha baixa para o Taboada, aínda que non é grave. Marcos está lesionado debido a un golpe, tuvo que ser sustituído xa no descanso por un golpe forte nunha entrada do porteiro. Estaba facendo un bon partido, foi unha pena porque estaba facendo un dos meus partidos quizás da tempada e viuselle truncado. Esperemos que sexa capaz de recuperarse ao longo da semana para poder contar con el para o próximo partido. Pois non lle virá nada malo ao equipo ter todos os efectivos de alta, xa que o campeonato non para e o próximo encontro tamén será moi importante xa que visita a Medela o domingo o Pastoricense, o inmediato perseguidor do Taboada, un resultado que pode supoñer un despegue dos de Emilio. Sí, pode haber movimento, pero nós non miramos aínda tampouco hacia arriba, porque o primeiro objetivo que tiñamos era librar do descenso, quedanos, digamos, eu creo que 6-7 puntos estaríamos xa librados e despois por si empezaremos a pensar nas posicións de arriba e en colocarnos sobre todo para a reta final e poder loitar e manter esa motivación hasta o remate da tempada. Pois con esta humildade e o traballo ben feito, seguro que ao remate haberá recompensa. De momento, quintos na táboa con 36 puntos, 10 partidos gañados, 6 empatados e só 3 perdidos. Non está nada mal.